Imos falar de Mestura e de o tremendo traballo con moitísimas vertientes que fai esta ONG que leva pois máis de 20 anos aquí en Culleredo. Un servidor ten a honra de lembrar pois cando se fundou e cando se presentou no Burgo. Bueno, pois hai máis de 2 décadas. Hoxe falamos con Rubén Míguez, que é traballador social en Mestura e que coordina un proxecto de axudas á inclusión. Precisamente as siglas son o proxecto PAI. Con el falamos hoxe de esta iniciativa que pode interesar a moitos dos nosos ointes. Que tal, Rubén? Moi bons días. Hola, moi bons días. Que tal, Fran? Dixen ben, programa PAI. Correcto. Eu vou explicar agora un poquinho no que consiste este programa. O nome, como ben falaches, é o programa PAI, Programa de Axudas á Inclusión. E non sei se te parece que comece por contar un pouco sobre este programa, no que consiste, como funciona. Sí, porque moitos dos ointes ao mellor pois non saben de que vai e ao mellor mesmo lles pode interesar. Contanos un poquinho como xurdiu e en que consiste exactamente. Seguro que sí. Pois mira, este é un programa que realmente ten un uso moi bo aquí na ONG, porque realmente é un dos poucos programas que che permite cubrir certos gastos con carácter económico e con carácter urxente que, bueno, moitas das persoas que acompañamos non teñen esa capacidade. Por tanto, este é un programa referenciar antes de máis que está subvencionado con cargo a asignación tributaria do 0,7 do IRPF. Respecto á convocatoria actual en relación ao ano 2024 e é un programa, un fondo subvencionado pola Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia. Entón, o primeiro a referenciar que é un programa que comezou en xaneiro 2025 e finalizará a 31 de decembro do presente ano tamén, e é un programa, como ben falei hai un bocado, que o obxectivo é paliar necesidades de carácter urxente das persoas que acompañamos. Un dos requisitos principais é ser unha persoa migrante, como prácticamente todos os programas que temos aquí na ONG Mestura, e o que basicamente tentamos que se dé cobertura desde este programa son varios ámbitos social e familiar. Un deles, que ven sendo tamén un dos problemas que ten toda a sociedade actual, é cubrir certos gastos relacionados ca vivenda. Cando existe unha débeda de aluguer ou unha débeda de facturas de suministros, como pode ser auga, luz, gas ou calquer cousa así similar. Outro dos aspectos que poderíamos cubrir aquí sería a parte de medicación. Tamén poderíamos dar cobertura a un gasto de tasas que teñan que ver ca parte de estranxería, tamén homologación de títulos. Temos a parte de formación, podemos valorar a inscripción en algún curso, en alguna formación profesional. Temos tamén a parte da alimentación e tamén gastos médicos ou xa algúns gastos máis improvisados que podamos considerar necesarios dentro do propio servizo. Así, basicamente, o que procuramos é podemos dicir que é sufragar unha necesidade puntual e urxente que poda aparecer dentro dun núcleo familiar. Aquí, temos a metodoloxía para valorar estas axudas que parten sempre dunha valoración por parte do traballador social. Aquí vamos a valorar un pouco todo o ámbito social, familiar e económico, e a maiores buscamos sempre que a persoa ou a familia que se beneficie este tamén dentro dun itinerario de inclusión sociolaboral para non simplemente ser un trámite dunha axuda, senón que eso leva acompañado este itinerario onde procuramos mellorar a inserción sociolaboral, tamén en algúns casos mellorar as habilidades sociais ou un pouco mellorar a todos os ámbitos. Así, facemos esta xestión. A petición ou as solicitudes poden vir por diferentes vías. A primeira, é
pola nosa parte directamente cando pois, o traballador social ou algún outro compañeiro identifica unha necesidade puntual, aí podemos propoñer a persoa ou a familia como beneficiaria do programa. Tamén moitas veces pois nos veñen derivados por parte dos servicios sociais, dos concellos que colaboramos, ou por parte de algunha outra entidade, e senón xa a terceira opción sería unha solicitude directa por parte do usuario. Como ben dicen, isto é sempre unha valoración previa pola nosa parte, e en función deso, pois determinamos se esa persoa ou esa familia cumpre os requisitos como posible beneficiaria do programa. Claro, é que ese aspecto me estaba fixando, é importante decir que é un tema no que hai unha valoración profesional de que as persoas realmente necesitan este tipo de axudas. As axudas e o programa vai destinado a persoas que realmente teñen un problema serio de inclusión, non? Exactamente, si aquí as persoas que polo xeral acompañamos dende Mestura, pois son persoas que son vulnerables ou se encontran nun risco de vulnerabilidade social moi grande. Aí nós temos tamén pois ese traballo de valoración para ver quen precisa pois este apoio, e tamén para valorar cales son os mellores recursos ou os recursos que máis adapten a cada necesidade. Aí pois entra esta parte máis analítica, digamos, onde non só sirve identificar unha necesidade ou unha petición por parte do usuario de preciso esta cousa, senón que engloba toda esta análise económica, social e familiar para poder determinar se esa persoa é un potencial beneficiario do programa ou non. A pregunta é obvia. Entendo por todo o que nos estás a contar que o programa está funcionando e que desgraciadamente ten moitos usuarios e usuarias, non? Exactamente. Nos vamos xa pola quinta edición deste programa. É dicir, xa leva funcionando pois todo o ano 21, 22, 23, 24 e 25. Todos os anos pois temos moita xente que o solicita. Lóxicamente non todos acaban por ser un beneficiario directo do programa, pero sí que para nós é un programa moi bo porque nos permite poder facilitar un pouco o día a día das persoas que acompañamos cando xurde unha necesidade que non hai capacidade para poder dar cabo dela, digamos. Antes falabas sobre todo o tema da vivenda. Supongo que agora ese é un pouquiño o perfil típico de necesidades que teñen os usuarios e usuarias, non? Exactamente. Ahora o problema da vivenda realmente pois é obvio que cada vez é maior. Cos nosos usuarios a maiores pois teñen sempre un hándicap que é a parte de ser unha persoa migrante, por tanto, xa non falamos da parte dos prezos da vivenda, senón que tamén hai uns requisitos moito máis duros e moito máis pronunciados, polo que é un problema evidente, un problema que vemos que cada vez aumenta máis, e incluso en zonas nas que tamén traballamos, que son zonas rurais, zonas máis pequenas, onde antigamente o acceso a vivenda era bastante fácil, agora tamén se está complicando. Por tanto, sí que realmente temos bastante xente que precisa un apoio ou unha mediación en este sentido, sí. Estamos a falar neste caso con Rubén Míguez, que é traballador social en Mestura, nos falando do programa PAI, de axudas á inclusión. Evidentemente, eu non sei se dicirse que se é un dos programas estrelas, porque eu sei que a vos non vos gusta moito este tema de programas estrelas, porque todos son importantes, non? Sí, a ver, aquí isto é todo unha cadea, non? O obxectivo aquí de Mestura pois é sempre acompañar, apoiar, orientar e mellorar a calidade de vida das persoas que acoden aquí a nosa entidade. Para eso temos todo este conxunto de servizos. Cada servizo ou cada programa ou cada recurso que nos temos aquí o obxectivo pois ten un obxectivo definido, pero realmente o obxectivo principal
derivan outros obxectivos máis pequeniños que ao final nos permite poder dar este apoio, este acompañamento a todos os niveles. Lóxicamente, este é un programa pois moi, non sei como definilo, moi interesante, moi apetecible, digamos, porque nos permite poder dispoñer dun recurso económico e non só un recurso, digamos, humano, que moitas veces fai falta para estas necesidades que nos presentan os usuarios que acompañamos. Despois, o resto dos servizos, o resto dos programas que nos temos aquí, lóxicamente tamén son programas estrela porque, sen eles tampouco poderíamos levar a cabo os restantes. Antes falabas de que evidentemente cando pois ofrecedes este programa de axudas á inclusión normalmente non adoita ser unha actuación aillada, senón que o mellor a eses usuarios ou esa familia tamén acaba beneficiándose de outros programas. Hai, digamos, como unha relación ou son casos diferentes, pero hai unha, digamos, por estatística, os usuarios deste programa acaban sendo de outros programas por estatística ou non? Quero decir, cales son os que máis acabades utilizando con as persoas que se benefician do PAI? Polo xeral, todas as persoas que se benefician do PAI pasan por os outros programas que nos temos aquí, porque como ben falei no inicio, este é un programa que o que buscamos non é solamente entregar unha axuda e que morra o conto, senón que leva asociado un itinerario de inclusión sociolaboral e todas as persoas que se benefician deste programa, pois un dos requisitos obligatorios é este. Por tanto, en función do perfil de cada un, pois ese itinerario estará máis dirixido a un acompañamento laboral ou a un acompañamento formativo, a unha mellora do dominio da lingua. Aí xa temos unha diferencia entre unhas persoas e outras. Por tanto, realmente, calquer persoa que acaba por beneficiarse do programa PAI vai pasar por outros servizos, por outros programas e tamén é unha oportunidade para eles de poder continuar ese crecemento persoal e social que é o objetivo que ten tantos usuarios que acoden aquí a Mestura como o noso. E agora acabas de mencionar outra cosa que a min dende fora, non, o mellor me ven á cabeza, os que nos dedicamos a isto de informar ás veces por facer preguntas nos veñen á cabeza cousas que o mellor pois non son así, pero a mí me ven á cabeza, estades a falar de usuarios que pois moitas veces os reclaman o servicio, en outros casos actuades vos. Hai casos nos que o mellor pola situación desa familia ou desa persoa concreta, o mellor o non chega a pedir a axuda ou non se atreve ou non pode, se ve imposibilitada e hai que, digamos, que acudir un pouquiño a axudar e a rescatalos, porque en moitos casos o mellor sí que hai xa esa predisposición para buscar axuda, non? Porque cando se ven mal, pero haberá outros usuarios que o mellor non dan chegado esa axuda. Non sei se é certo isto. Sí, mira, isto é un tabú que non sempre é fácil comunicar, non? Cando unha persoa se encontra nunha situación complicada, polo xeral é difícil pedir axuda. Aquí temos os dous perfiles, temos o perfil da persoa que realmente cando ten un problema o comunica e non ten problema en falar abertamente, e temos o perfil que é todo o contrario. Unha persoa ou unha familia que está pasando por unha situación moi precaria, unha situación extrema de vulnerabilidade e que tampouco manifesta esa necesidade de solicitar unha axuda ou un recurso que poda haber disponible. Aí é onde entra pois ese traballo un pouco de valoración, ese diagnóstico que se fai dende o servizo para determinar realmente cales son esas necesidades que existen dentro dun núcleo familiar e poder adaptar un recurso a esa familia ou esa necesidade que se identificou. Realmente moitas persoas están pasando mal e moitas persoas gardan eso como un tema tabú que
unha vez que rascas un pouquiño e que se fala abertamente, eu penso que é unha forma tamén de liberar esa carga de estar guardando ese tema tanto tempo e de repente poder falar abertamente, saber que hai unha persoa, unhas persoas que te van a orientar, que te van a apoiar e que polo menos van a intentar facilitar un pouco esa situación. Isto é un pouco non, é un moito o que fai Mestura, precisamente en temas como este, en outros o mellor nos que non hai pois ese paso e ese medo ou esa prevención para acudir e pedir axuda, pero en casos máis delicados como este, pois se fai aínda máis importante a labora que fai en Mestura. Rubén, para a xente que o mellor quere información sobre este ou sobre outros temas, eu sempre insisto que falo con vos moito do tema da cita previa, porque sei que para vos tamén é moi importante a hora de ofrecer unha boa atención á xente, é dicir, que non vayan ali directamente, que chamen porque o mellor aparecen por ali non lles podedes atender, non? Sí, exactamente, porque nós, a pesar de ter a nosa sede principal aquí no Concello de Culleredo, colaboramos con bastantes municipios e entón os técnicos que traballamos aquí pois non sempre estamos na sede principal, senón que en función do día pois vamos a estar facendo esas atencións ou levando estes programas a algún dos outros concellos cos que colaboramos. Por tanto, para nós a mellor forma de poder atender e facer un traballo efectivo é sempre marcar unha cita previa. Poden entrar en contacto con nosotros a través dos teléfonos que temos disponibles e solicitan unha cita previa. As nosas compañeiras que xestionan a parte da xenda xa van a poder organizar eso todo da mellor maneira posible e así pois todos gañamos. Pois sen dúbida é que vai gañar máis, evidentemente, os profesionais de Mestura que están aí para pois facer o seu traballo, pero os usuarios e usuarias, especialmente en casos como a xente que necesita axudas á inclusión, momentos da vida nos que necesitamos esa axuda, e en Mestura a prestan. Con Rubén Míguez falamos hoxe e agradecemos un montón a Rubén, bueno, tamén a Claudia, a coordinadora, por facilitarnos a entrevista e para poder seguir falando de todas as cousas que facedes aquí en Radio Culleredo. Gracias, un saúdo. Gracias a vos, un saúdiño.